A situación sanitaria no concello de Meis está baixo mínimos. Dende o goberno local sinalan que as baixas e as vacacións deixaron o municipio sen facultativos médicos durante unhas horas ao longo dos últimos días. A situación preocupa ao equipo de Marta Giraldez. No día de onte hubo horas na que o centro de saúde non hubo ningún facultativo, non hubo ningún médico. No día de hoxe tampouco mandaron sustituto e da por riba unha das enfermeras deste centro de saúde está de vacacións e tampouco mandaron persoa que a cubra, solamente mandan un día á semana o día de analíticas, co cual onte, por exemplo, hubo unha sola enfermera e momentos nos que non hubo ningún facultativo. O Concello mandou un requirimento á Xunta debido á situación que atravesan. A resposta molestou o goberno local. Tivemos unha resposta do xerente da área sanitaria dicindo que non lo estábamos inventando e é que non é que se está inventando a alcaldesa, o grupo de goberno, é un problema que nos poñen cada día. Eu sei, antes, cando viña para aquí, recibín 3 chamadas de veciños de que teñen hasta 3 semanas, un mes de lista de espera, por exemplo, para saber o resultado dunha analítica ou o resultado dunha radiografía, non? Tras esta comunicación, o Concello de Meis deixará de lado as movilizacións silenciosas e comezarán a manifestarse con máis forza para reclamar unha sanidade digna. Vamos a facer unha nova campaña desde o Concello de Meis, desde o Goberno do Concello de Meis, de recollida de sinaturas durante todo un mes. Ademais, vamos a publicar un bando que vou asignar agora cando chegue o Concello despois de irme daqui, indicando os lugares e horas no que vai haber personal do Concello recollendo asinaturas, ademais de que se van a recoller tamén, van a estar as follas de recollida de asinaturas por nos centros médicos, nas farmacias do Concello. Vais a anunciar exactamente en que locales van a estar. As firmas rematarán de recollerse o venres 3 de setembro. Ese día comezarase unha movilización para entregalas en Santiago a través da variante espiritual. Esa entrega vamos a facer ademais convidando os colectivos do Concello que nos están apoiando en toda esta labor de reivindicación e de algo tan xusto como é que respeten a nosa dignidade tendo uns servizos sanitarios mínimos. Entón, vamos a facer a primeira etapa da variante o venres pola tarde. A segunda vamos a facer o sábado desde Vilanova ata Pontecesures e a terceira de Pontecesures a Santiago o domingo e entregaremos asinaturas o luns. O Concello pedirá que o reciba o conselleiro. De non ser así, entregarán as firmas e manifestaránse diante da Consellería. Ademais, o goberno local tamén reclama á Consellería que atenda as súas peticións para comezar a traballar no novo centro de saúde de Meis.